No día a día, todos nos facemos moitas preguntas sobre unha morea de cousas. Os científicos son as persoas que se adican a resolver todas esas dúbidas e preguntas. E como o fan? Pois usando o método científico. O método científico consiste nunha serie de pasos ordenados que nos permiten atopar respostas acertadas a esas preguntas que nos facemos. Estes son os 6 pasos. 1. Facémonos unha pregunta. 2. Procuramos información. 3. Propoñemos unha resposta. 4. Observo ou experimento. 5. Analizamos e sacamos conclusións. E 6. Difundimos os resultados. Neste tutorial nos centraremos no 6º paso. Difundimos o noso estudo. Facemos isto porque, tras facer os outros 5 pasos anteriores, a hipótese que formulamos é correcta. Comunicar ou difundir significa que facemos que todo o mundo sexa partícipe do noso estudo. O resultado do estudo plásmase nun informe. Un informe debe conter polo menos estes apartados: materiais usados, pasos a seguir, resultados obtidos, as conclusións ás que chegamos, e sen esquecerse de indicar as condicións do estudo e as posibles variables: tempos, temperaturas, cantidades. Para difundir este informe, podemos usar os mesmos medios que usamos para a busca de información. Imos recordalos. Libros de ciencias, guías de minerais, enciclopedias, revistas de ciencias, podcast, web de ciencias, web de editoriais, os estudos poden comunicarse en formato impreso ou en formato digital. Tamén hai outra forma de difundir informes.
son as charlas e seminarios entre profesionais da materia ou para o público en xeral, se o estudo é menos técnico. Os seminarios son eventos onde se reúnen profesionais da mesma rama científica e comunican os resultados aos seus colegas. Por exemplo, un grupo de médicos cardiólogos se xuntan nun seminario que dura unha fin de semana para falar do novo corazón artificial que se pode empezar a implantar nos seres humanos. As charlas poden ser entre profesionais, pero normalmente se dan ao público en xeral para informar sobre o seu estudo. Por exemplo, o director do centro reúne aos pais e nais dos alumnos e alumnas para dar a coñecer un estudo feito sobre o uso da Internet por parte dos menores de 14 anos. De todos modos, a día de hoxe, as redes sociais son, sen dúbida algunha, ao igual que outras plataformas dixitais, os medios para difundir as conclusións de estudos non tan técnicos. Entre elas destacan Instagram, TikTok, X, o antigo Twitter, Facebook e YouTube. Ata aquí a clase de hoxe. E agora... tócache. Imaxina que fas unha investigación para o cole sobre os xogos aos que xogaban os vosos avós e avoas. Onde o difundirías? Xa o sabes. Pois vexamos a solución. Hai varias posibles respostas. O ideal sería facer un informe en forma de díptico onde digas o nome do xogo, o tempo que leva, os materiais, onde se pode facer e despois llelo presentes oralmente á túa clase e non te esquezas de facer un debuxo do mesmo. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!